cerio, herbio, olmio, tulio... Quérenche soar? Non son concursantes de la Isla de las Tentaciones. No que acaba de correr este home, cóntache. Nas últimas semanas, tal vez sentiches falar moito de Montoya e compañía, pero seguro que tamén escoitaches algo sobre as terras raras. As terras raras son o escandio, o itrio, ese cerio co que empezábamos hoxe e outros 14 elementos do grupo dos lantánidos. Estes minerais son fundamentais para unha transición verde, porque se atopamos nos motores eléctricos, nos muiños de vento ou nas placas fotovoltaicas, pero tamén nos imáns, nos teléfonos móviles ou nos billetes de euro. Sí, nos billetes, porque estes de aquí teñen unhas marcas de Eurotipo para evitar falsificacións. Por estas e outras razóns, a UE incluíu as terras raras no seu listado de materias primas críticas. En Galicia, temos indicios destes elementos nas provincias de Pontevedra e Ourense, polo que podemos colaborar en ter un planeta máis verde aproveitando os nosos recursos naturais. Isto... tamén é tentador, non si?